Hoxe hai unha deserción aquí moi grande, hoxe. A ver, falta Dosi, parece que non vai a vir. Bueno, a ver, por favor, empezamos logo. Vamos a empezar o pleno. Hai que disculpar Dosi, que non pode vir, Noa tampouco, e Orlando, que está enfermo. O sea, está diezmado o pleno esta vez. Bueno, boa tarde a todas e a todos. Damos comenzo a este pleno ordinario do mes de decembro. Primeiro punto da orde do día, aprobación da acta da sesión anterior. Hai algo que alegar? Entendo que queda aprobada por unanimidade. O segundo punto da orde do día dice aí previa ratificación da súa inclusión na orde do día proposta da Alcaldía relativa ao acordo polo que se establece a organización do Servicio de Tesourería Municipal mediante xestión directa e subrogación voluntaria do persoal adscrito á plantilla da actual empresa privada. Explico porque esta semana tuvemos unha comisión, o luns, houve unha comisión de contas na que xa foi este punto e quedou dictaminado nesa comisión. E logo nos demos conta que houve por aí un fallo informático e non foi convocada a representante do Bloque Nacionalista Galego do BNG, Noa. Fomos convocados todos os demais, estuvemos, celebrouse a sesión da comisión e se levou este punto, pero claro, evidentemente, ao haber ese fallo informático e non haber sido convocada neste caso a representante do BNG, pois entendemos que hai que ratificar a inclusión na orde do día e é como se non houbera pasado pola comisión o pasado luns. Así que o primeiro que temos que facer é aprobar a ratificación desta moción na orde do día. Estamos todos de acordo da ratificación para que incluíla na orde do día. Así que agora sí que pasamos a discusión desta moción, señora secretaria. Bueno, pois a proposta da Alcaldía, despois de todos os antecedentes legislación aplicable, propón o seguinte acordo. Primeiro, levantar o reparo suspensivo da intervención en base ás seguintes consideracións legais que aquí se expoñen. Segundo, establecer a organización de todo o servicio da Tesourería Municipal mediante a xestión directa que inclúe a delegación en entidades locais de nivel superior. Terceiro, recoñecer voluntariamente o dereito de subrogación do persoal adscrito á actual empresa colaboradora da prestación do servicio de recaudación e ISA Servicios de Colaboración Integral, segundo táboa anexo, coa condición de persoal laboral indefinido para a unidade de produción que se transmite e na que se presta o servicio para todo lo derivado do artigo 44 do Estatuto dos Traballadores. Para tal fin, creáronse 4 plazas de persoal laboral temporal dentro do orzamento municipal para o exercicio de 2025, permitindo o dereito da subrogación. Estes traballadores terán a consideración de plazas a extinguir sen perxuízo de que unha vez extinguido o posto, os postos existentes na organización municipal se cubran de acordo cos principios de publicidade, transparencia, igualdade e capacidade. Cuarto, ratificar a orde de continuidade do servicio público independentemente do contrato ata que se completen os trámites técnicos, económicos e legais que permitan a reorganización e prestación da recaudación de xeito directo sempre antes de que remate o primeiro trimestre do exercicio 2026. Realizarase preaviso á empresa con 15 días de antelación ao inicio da prestación directa do servicio polo Concello e farase coincidir na medida do posible con meses completos. A empresa será compensada en función da teoría do enriquecimento inxusto polo valor dos servicios encargados e recibidos polo Concello, tendo en conta os criterios de ponderación establecidos na súa oferta tal e como foi adxudicada o 8 de xuño de 2016. Quinto, comunicar este acordo á empresa que deberá chegar ao Concello no prazo de 10 días hábiles copia dos contratos suscritos coas traballadoras obxecto da subrogación voluntaria e condicións laborais das empregadas. Sexto, comunicar este acordo e as condicións de subrogación ás traballadoras que prestan o servicio na mercantil e que son obxecto de subrogación voluntaria para que presten a súa conformidade. Sétimo, requerir a mercantil que comunique que si existe algún suposto de impagamento de salarios ou cotas á seguridade social ou algunha reclamación ou litixo ao respecto en relación coas traballadoras indicadas e achegará ao efecto unha declaración responsable e unha certificación vixente da Tesourería da Seguridade Social segundo o artigo 175 da Lei Xeral Tributaria. Oitavo, publicar este acordo para o seu xeral coñecemento no Boletín Oficial da provincia de Ourense. Gracias, señora secretaria. Ben, explico un pouco todo este procedimento. Eu creo que xa todos os concelleiros saben un pouco de que vai este asunto, pero para que o público en xeral o entenda,
O servicio de recaudación no Concello do Barco hasta ahora levouno a cabo unha empresa privada que se lle adxudicou este servicio, pois concretamente no ano 2016. Ahora mismo estábamos en precario e xa fai un tempo, xa fai máis de un ano, que se empezou a falar coa Diputación para ver a posibilidade de que este servicio fora absorbido pola Diputación ou o traspasáramos á Diputación. A Diputación nos dixo que sí e estamos nese procedimento. Entonces, a Diputación, a única pega que nos puxo é que eles directamente non se iban a facer cargo do personal pasando directamente da empresa que é a adxudicataria á propia Diputación. Entón, nós temos que facer de puente para que o personal, neste caso as 4 traballadoras, realmente hai 5 traballadores adscritos ao servicio este, según nos comunicaron desde a propia empresa. Realmente son 4 daqui que están aquí no Concello, pero hai unha quinta persona na sede onde está, entendemos que na sede onde está a empresa, a tempo parcial, non sei se será un 20% ou un 20 e pico por cento do seu tempo, que estaría tamén facendo esas labores. Dende logo nós nesa persona non nos subrogamos, solo nos subrogamos nas 4 traballadoras que están ahora mismo levando a cabo ese servicio aquí dentro do Concello do Barco. Entonces, o que facemos hoxe é aprobar o procedimento para subrogalas, pasalas a depender directamente do Concello, e a nosa idea era que a partir do 1 de xaneiro do 2026 pasaran á Diputación. Bueno, tuvemos varias reunións cos técnicos da Diputación e nos dixeron que era moi complicado ou casi imposible pasalas o 1 de xaneiro do 2026 porque a Diputación evidentemente tamén ten os seus procedementos administrativos e entre eles tiña que dotar orzamentariamente estas plazas e non as ten dotadas orzamentariamente e descolocábaselle aí pois todo o que é o orzamento deles. Entonces, bueno, acordamos que nós durante o 2026, neste caso, pois vámonos a dar un trimestre de plazo para facer efectiva a subrogación e para que a empresa sepa, se lle comunica á empresa que a partir de tal fecha pois deixa de prestar os seus servicios. As traballadoras durante o resto do ano 2026 prestarán os servicios xa como empregadas do Concello do Barco e no seu momento, cando a Diputación nos diga, iniciaremos xa o proceso para pasalas definitivamente a depender da propia Diputación. E isto pois, tamén traerá consigo probablemente a dotación de un espacio para que ese servicio se preste aquí dentro do Concello do Barco. Unha das condicións que se lle puxo á Diputación tamén foi que o servicio de recaudación ten que quedar dentro do Concello do Barco. Ahora mesmo a Diputación ten un servicio de recaudación na comarca que non está dentro do Concello do Barco, pero nós sí que se lle planteou, e así o faremos, que o servicio ten que estar físicamente nun local aquí dentro do barco. E un pouco esa é a situación co cual a idea é, o que se falou coa Diputación, é que o día 1 de xaneiro do ano 2027 o servicio de recaudación sea xa asumido íntegramente pola propia Diputación Provincial. Intervencións? Manuel? Sí. Grazas, boas tardes. O BNG parecelle ben que o Concello queira organizar todo o servicio de tesourería municipal mediante a xestión directa, xa que se trata de funcións públicas reservadas, como se di nos textos, a funcionarios, e as entidades locais son os responsables da xestión, recadación e inspección dos seus propios tributos, sen prexuízo das delegacións que poidan outorgar as entidades locais de nivel superior, como é o caso da Diputación. Nesta organización de servicio de tesourería inclúese a subrogación voluntaria do persoal adscrito á plantilla actual da empresa privada, 4 traballadoras. En a subrogación é onde inciden os informes de Secretaría e Intervención. O informe de Secretaría do 13 de 11 de 2025 conclúe dicindo que non parece o máis adecuado legal proceder á subrogación voluntaria do persoal da empresa privada para prestar recadación de xeito directo polo Concello, entre outras razóns porque as funcións de intervención e tesourería están reservadas a funcionarios. A subrogación dos traballadores ven imposta por unha norma legal, non por un prego de cláusulas administrativas particulares. Non estaríamos ante un caso de sucesión empresarial, xa que non se produce a transferencia dos elementos esenciais do traballo para a prestación do servizo. Por outra parte, o informe de intervención incide nos mesmos argumentos para emitir un reparo con efectos suspensivos tanto polo risco de nulidade do acordo como polas ulteriores responsabilidades económicas e laborais que poderían derivarse.
Para a intervención, a subrogación voluntaria do persoal da contrata non se axusta á legalidade vixente, porque non hai transmisión da unidade produtiva. Vulnera os principios constitucionais de igualdade, capacidade e méritos que rexen o acceso ao emprego público, vulnera as limitacións orzamentarias, a xestión e recadación dos tributos locais e inspeccións están reservadas legalmente a funcionarios. Resumindo, nós desde o BNG estamos a favor da xestión directa e tamén estamos a favor de que esas 4 traballadoras continúen no Concello. Nós non temos nada contra os traballadores, ao contrario, pero ímonos a abster polos informes negativos de Secretaría e Intervención. Moitas gracias. Antonio. Bueno, nosotros estamos en la misma línea que el bloque. El problema de siempre son los reparos suspensivos y lo que pueda acarrear para los que votamos en este pleno. Entonces nosotros también estamos de acuerdo en que se mejoren los servicios, que se mejoren las condiciones del personal y bueno, nos vamos a abstener también en este punto. Bueno, moitas gracias. Eu, dende logo, sí que é certo que os informes son como son, pero tamén foi o único camiño que atopamos. Quen nos planteou este camiño foi a propia Diputación e non hai outro. É dicir, tamén é certo que en un momento dado estas traballadoras, se van ao xulgado, o xulgado lles vai a dar a indefinición dentro do personal do Concello. É dicir, que dunha maneira ou doutra, en calquera momento, serían personal do Concello. Eu creo que é unha boa decisión e, aparte, danos unha garantía o feito de que sea a Diputación quen se encargue a futuro da recaudación. Fai anos a Diputación ao mellor non tiña ratios de efectividade que ten agora, pero agora mesmo ten unhas ratios de efectividade. Falamos de efectividade, pois a cantidad de cobros que se levan a cabo, é dicir, ao final a recaudación o que fai é recaudar o que ten que recaudar de tasas, etcétera, para o Concello, e fai anos ao mellor non tiña unha tasa tan elevada como ten agora mesmo ten tasas ou ratios semellantes aos da empresa privada. Polo tanto, eu creo que estar dentro do propio servicio da Diputación, que xa leva os servicios de recaudación de moitos máis concellos, así que eu creo que bueno, pues que é unha boa opción. Eu creo que algunha intervención máis, Manuel, Antonio. Bueno, pues entonces pasamos a votar. Votos a favor, 8 votos a favor, abstencións, 6 abstencións. Bueno, pues queda aprobada o segundo punto da orde do día. Pasamos ao terceiro punto da orde do día, previa ratificación da súa inclusión na orde do día, proposta presentada polo Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego para a creación do Festival de Arte e Música Urbana do Barco. É unha moción que presenta o BNG e que, como non foi pasada por comisión nin foi informada en comisión, ten que ser ratificada a súa inclusión na orde do día. Entendo que estamos todos de acordo, así que, Javier. Gracias. Vale, boa tarde. Bueno, antes de nada, dicir que lóxicamente a prioridade desta moción é baixa, é o que é. A prioridade sigue sendo a sanidade, o temos incendios, infraestructuras, que desde o BNG, bueno, pois sabedes que apoiamos a Silival, apoiamos a plataforma sanitaria, estivemos na manifestación da sanidade pública, evidentemente, que, bueno, que eso quede claro, porque xa se van vendo comentarios en internet, é o de sempre. Bueno, que ao final que o Concello terá que seguir funcionando, senón estamos enrocados en temas que tampouco son a nosa competencia, totalmente, como é a sanidade. Vale, a moción fai unha introducción aquí, un pouco falando de que, bueno, de que sí que, recoñecendo de que o Barco ten unha boa oferta cultural realmente, nos vemos que sí que se fai un esforzo no cine, no teatro, traense boas obras de teatro, a verdade. O cine, hai cine comercial, cine de autor, hai o ciclo de Perto, no Brao. Entón aí sí que recoñecemos que hai un esforzo do Concello, e logo temos tamén no Brao o Silfes, que ainda que, bueno, se xestiona de forma privada, pero o Concello colabora, e vamos, que está moi ben, ten bastante éxito. Que pasa? Eu tamén, falando ca xente, moita xente se queixa de que o Silfes é de pago. A mí personalmente non me parece caro, pero bueno, sí que nos falta igual algo no Brao, no Río,
gratuito, o sea, que pode ir calquer persona. E dai ven un pouco esta moción, sí que parece que está orientada máis para o público xuvenil, pero se vedes, por exemplo, fala de música hip hop, e eu xa teño unha idade, o sea que realmente non é pa xente tan nova, o sea, isto collería, vamos, de 20 a 80 tranquilamente. Normalmente os festivales de música de tipo urbana sí que van máis por aí por música tipo hip hop, metal, punk, e urbana, máis como non diría trap, pero bueno, música feita tamén con ordenador e cousas así. Por suposto DJs, un tema tamén que nos parece bastante importante, un obradoiro de graffiti, porque ao final o graffiti é arte. Entón tamén creo que estaría ben mandar unha mensaxe de que o que é vandalismo é os tags, as pintadas, pero o grafite en sí é arte. A verdad que un taller de isto sería, a mí me parecería maravilloso. Que máis? Obradoiro de tatuaxe. Aquí hai unha cosa que se chama, isto ainda descubrí fai un pouco, Flash Day, que é como un tatuador vai e está tatuando e pode tatuar calquer cousa random por un prezo máis baixo do normal. E logo tamén, aparte, bueno, explica pues, que técnicas utiliza e temas así. E isto a chavalada lle encanta, a verdad. Logo hai dous puntos dos que falo aquí, do skate e do BMX. Sí que se recalca que é amateur, vale, e sí que quero facer un inciso. Aquí hubo un festival, o Legume Jam, fai bastantes anos xa, que se celebrou varios anos, eu creo. Que pasa? Que realmente trouxeron xente moi boa, sobre todo de skate, pero claro, eso conleva un gasto. Entonces hai uns chavales que organizan algo así, perden diñeiro, se desaniman. Entón, bueno, quizás eu creo que este tipo de festivales sí que hai a administración a que ten que arrancar e na que teña un pouquiño de pérdida e despois xa que se ocolle uns chavales, unha organización, pois pa diante. Que máis? Baloncesto 3x3, isto está genial, isto ves en Vigo todos os anos, que son 3x3 de rapaces, rapazas, e vamos, que é unha competición preciosa. Datas, home, o ideal sería cando chego o tempo, final de maio, principio de xuño, sería moi boa época. Na zona do río abaixo, onde o Silfés, por aí, bueno, o casco urbano tamén, claro, porque se facemos un concurso de BMX, sí que é verdade que isto, bueno, para xente que non sabe como funciona, son desas bicicletas así pequeniñas, e aquí temos unha ruta increíble que sería desde o Castro ou desde Vilanova, todo para baixo. Vamos, sería espectacular. Aquí falo un pouco do orzamento. Como Alfredo sempre nos dicía que nos quedábamos cortos, intentei informarme un pouco mellor. Dá algo de pérdidas, 4.800 euros, que non, a verdade que po concello totalmente asumible, comparado con calquer tipo de festa, a verdade. Bueno, non sei, sí que tamén falo do ROI, que nunca tocamos este tema, pero sempre hai un retorno de investimento nestos casos, o sea, inda que hai algo de pérdida na organización do festival, logo hai un retorno na hostelería, nos bares, no comercio incluso, pero bueno, isto, claro, sin celebrarlo non se sabe canto pode ser. Bueno, finalmente dicir eso, que estas cosas hai que empezarlas de forma pequena e a partir de aí a ver como vai. Normalmente se ocollen eso, uns chavales se organizan algo que intenta ser moi grande, perden diñeiro, se desaniman e para. E iso basicamente é a moción, o que se lle pide ao Concello Barco é promocionar a creación do Festival de Arte e Música Urbana do Barco. Moi ben, gracias, Javi. Quen vai a intervir polo Partido Popular, Antonio? Sí, buenas tardes. Vamos a ver, nosotros estamos de acuerdo que esto es beneficioso para el pueblo, el arte, la cultura y el deporte. Pero lo que comentaba Rocha, aquí hay dos puntos un poco a tratar un poco más a fondo. El graffiti es un arte, pero espectacular. Y no hay nada más que ir a Lugo. El otro día pasé por la Puebla de San Julián, hay un graffiti precioso en la fachada de una casa. Y aquí se podía hacer mucho graffiti. El concello tiene muros. Ahora están arreglando el muro ahí del paso inferior de la vía, que se podían aprovechar ese tipo de muros.
tendrá otros en otras partes, bajos de casas que están en obra, que a lo mejor puede ceder la gente para que se hagan arte en ellos. Y bueno, respecto a graffiti más o menos es eso. Después en la cuestión de BMX y los descensos urbanos, esto es cuando se hace de manera un poco oficial, ya entra la federación, ya entra un montón de requisitos, como un plan de seguridad, tener seguros de responsabilidad civil. Esto no lo pueden organizar 4 amigos, que tiene que ser alguna organización que se dedica a eso, clubs ciclistas o clubs de BMX. El BMX en sí necesita un circuito homologado y necesita otra serie de requisitos. Y los descensos urbanos, eso es espectáculo puro, pero también necesita mucha inversión. Yo me estuve informando, aquí el mejor que hay en Galicia, y dicen que es de los mejores de España, es el de Sarria. Pero hacer ese descenso urbano lleva aparejado 70 personas trabajando constantemente para eso, y una inversión de 40.000 euros. Entonces, esto no se puede hacer, digamos, 4 amigos. Esto tiene que ser una organización que se dedique a ello y que lo haga en condiciones, porque puedes tener un accidente, puedes tener cualquier historia y es un verdadero problema. Nosotros vamos a apoyar la moción porque estamos de acuerdo con que se haga todo esto. Lo que pasa es que había que darle una vuelta un poco más profunda para ver cómo se puede enfocar y llevar a cabo. Moi ben, gracias. Margarida. Ora, pois moi boa tarde a todos e a todas. En primeiro lugar, pois agradecer ese recoñecemento por parte de Javier o respecto ao traballo que dende a área de cultura pois estamos facendo, que a verdade é que non é pouco para que cada vez o Barco de Valdeorras sexa máis coñecido no que é o ámbito cultural, e parece ser que así os recoñecementos tamén nos están vindo non só entre a veciñanza, sino tamén en xente que de fora e que dende fora está seguindo a cultura. Nos, a verdade é que dende o grupo de goberno nos encantaría que non só esta proposta, sino calquera outra proposta que abranguese pois disciplinas como o deporte, a música, a arte, se puderan levar a cabo neste concello. Que pasa? Que moito e ben non o fai ninguén. E isto non é pecata minuta. As contas, non vou entrar o miúdo nesas contas, pero eu creo que as contas no papel se botan moi facilmente, pero como ben dicía o voceiro do Partido Popular, isto son moitas disciplinas, son moitas actividades, e o capital humano que requeriría organizar un evento deste tipo é enorme. Para que vos fagades unha idea, isto son, non sei se a mí me ole a Marisquiño, me ole a Compostela Street, ¿no? Que son os dous grandes eventos de arte e música urbana que hai agora mesmo en Galicia. Por certo, todos eles con promotores privados, tanto en Compostela como en Vigo, e efectivamente todos eles amparados por colaboradores, no caso do Marisquiño como o Concello de Vigo, que no ano 25 achegou a frioleira de 1.340.000 euros para a celebración do Marisquiño, un evento que dura 4 días. Claro, o Concello de Vigo o mellor se pode permitir iso, pero o Concello do Barco sí estaría disposto, se hai pois esa promoción por parte de unha asociación, varias asociacións ou incluso empresas privadas, porque no caso tanto de Compostela como de Vigo hai detrás de eses dous grandes eventos empresas privadas e moitos patrocinadores, Extra Galicia, incluso marcas de coches, moitísimos grandes e pequenos patrocinadores. Pero claro, para o Concello do Barco organizar algo así
prácticamente sería imposible. Agora mesmo no Departamento de Cultura temos unha persoa que é o animador sociocultural traballando e eu que estamos aí codo a codo e man a man intentando, pois xa os digo, facer cada día máis grande a cultura. A máis estamos apoiando prácticamente todas as iniciativas asociativas que nos chegan, sexa Selfest, sexa calquera evento, por exemplo, Festival Coral do Orfeón, etcétera, etcétera, etcétera. Patrocinios con curtas como pode ser a de Rodrigo Marini, que se estreaba a semana pasada. É dicir, o orzamento é como a enerxía, non podemos crealo. Para poder investir en outras cousas hai que ou deixar de facer o que xa estamos facendo ou nos sería moi complicado, porque isto eu que levo 10 anos tratando números e facendo orzamentos e sacando ata de onde non hai, con 4.800 euros non se fai. E despois non falamos, o que dicía o voceiro do Partido Popular, non falamos xa de planes de autoprotección, os seguros de RC, 800 euros. No, iso non, o seguro de 800 euros non cobre, pero nin case ningunha festa de aldea, case, nin do núcleo rural. Entón, nós estaríamos encantados de colaborar, pero lóxicamente e por impedimento, porque xa digo, nin orzamentario, nin de o mellor orzamentario se podería sacar, pero o persoal que se necesita para facer ben, porque o lóxico é facelo ben, porque para facelo mal é mellor non facelo. E si hai que dicir que eu creo que no barco, tanto durante todo o ano como no verán, hai unha oferta cultural enorme, e polo tanto, pois, o que ten a xente é que participar e que ás veces moita xente di que non sabe o que hai. Sabe o que hai fora, pero non sabe o que hai aquí. Entón, bueno, o mellor nos temos que poñer as pilas promocionando e buscando os mecanismos para chegar a todos os públicos. Pero oferta hai, tanto musical como moitos veráns se teñen feito obradoiros de grafiti e levamos pois un ano dándolle voltas tamén para recuperar o Festival de Arte Valdearte, que leva varios anos sen facerse, porque un dos promotores de ese gran festival, que a verdade é que era un luxo contar con un festival así, e que ao redor dese festival de arte como era Valdearte se poderían facer concertos e se poderían facer incluso monográficos anuais, esa é a nosa idea, e estamos aí dándolle voltas e esperemos que antes de esgotar esta legislatura poidamos facelo outra vez realidade. Gracias, Marga. Javier. Vale, sí, vou contestar primeiro a Marga. Claro, isto olvídate do BMX, do skate, pois xa poñía a matar por eso, porque xa me cheiraba o tema dos seguros, pero simplemente os concertos no Río con grafite, con tatuaxe dun día, eu sí que creo que o seguro de responsabilidade civil 800 euros por un día de concertos sí que pode estar ben, máis ou menos polo que preguntei. Claro, se metes o tema do BMX, skate pode dispararse a cousa. Pero bueno, que claro, a moción, isto non é un proxecto detallado de como eu non me dedico, non son promotor, lóxicamente, pero sí que un pouco dar ideas, e aquí hai cousas que non tiñan por que ir, claro, se o BMX ou o skate non se pode facer, pois non se fai, pero vamos, un evento co resto das cousas, no concerto, grafiti e tatuaxe, solo con esas cousas, e un DJ non pode ser moi caro, e sería, vamos, me parece maravilloso para facelo un día na zona do Río. Contestando a Antonio, bueno, sí que é verdad que non quixen nomear Marisquiño por eso, porque a ver, onde vamos? Hai outro en Porto do Son tamén que está moi ben, pero que xa creceu moito, entonces isto ten que ser algo moi pequeno e xa se irá vendo.
Bueno, no, creo que xa te contestei co do sí, o do BMX sería opcional. De todas formas, eu creo que os do festival estos do Legume Jam, sí que facían algo de BMX skate e eran uns rapaces. Entonces, bueno, sabes, non sei, teria que preguntar, xa lle preguntei, teria que preguntar máis a ver como facían, pero vamos, que non o vexo tan imposible, porque eran tres rapaces facendo o Legume Jam. Entonces, bueno, non sei se cambiou moito a cousa daqueles anos hasta ahora, no tema que fai falta. E xa por último, aquí houve un festival, o Son de Meigas, os acordades que trouxeron aos grupazos Sepultura, Mago de Oz, Rosendo. Claro, non podes ir vamos a facer un marisquiño, ese fracaso total. Entonces aí sí que tes razón que hai que ir pouco a pouco. Pero bueno, nada máis. Antonio. Sí, bueno, yo puntualizar que a lo mejor lo de que dices tú BMX a lo mejor era una exhibición de 3 o 4 chavales, entonces eso yo creo que sí se puede hacer. Y yo visto el tema, se podría añadir a la petición del acuerdo el buscar patrocinadores para empezar con algo pequeño con vistas a que se pueda hacer más grande. Nada, eu pola miña parte reiterar que creemos que esta iniciativa debe partir de promotores, non sei se privados ou promotores do tecido asociativo do barco, que sempre, cando as iniciativas parten de eses dous ámbitos, a verdade é que teñen máis pulo, porque o Concello, xa digo, sería agora mismo completamente inviable poñernos a traballar, porque ou temos que contratar persoal, e xa sabedes o difícil que é contratar persoal para o Concello, que si aumento de masa salarial, etcétera, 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 ou teríamos que contratar a unha empresa que se deturparía completamente ese espírito, ¿no? Para que efectivamente creza. Temos que empezar dende o pouco moito. Eu, pola miña parte, lanzar esa testemunha que é esa recollida, xa vos digo, por promotores privados ou unha mestura entre promotores privados, patrocinadores e asociacións. O que dicía Javier, aquí había 3 persoas, unha delas Cristian Pombo, que era un dos promotores do evento e que actualmente é un dos comentaristas no Marisquiño, aínda mo dicía onte na entrega dos premios Ronsel. Pero bueno, eu se pode falar con el, e en ese ámbito o mellor xa teríamos un pé, pero estos son moitos pés que teñen que manter o banco de pé e claro, o Concello seríalle moi complicado. Bueno, pois eu creo que está bastante debatido o tema. Antes de votar, eu sí que estuve facendo aquí un recordatorio de murales e grafitis que temos, e temos uns cuantos aquí no barco, o sea, que o barco tamén ten, mira, vadesme a permitir, Florencio Delgado Gurriarán en San Roque, toda esa fachada, o novo paso sorterrado peonil, que por certo estaban aí os grafitis e foi uns pintaparedes estes que van e non respetan nada, e algún deses grafitis pois aí o deixaron tamén inutilizado. O contenedor de piraguas ali abaixo nas pistas do Malecón, a San Roque, a fachada do bar das piscinas, a fachada posterior, as portas do campo de fútbol de Calabagueiros, a esquina do campo de fútbol de Calabagueiros co IES Lauro Olmo, que foi un mural de Nai a Nai, o interior do campo de fútbol temos unhas cuantas ali dedicados á violencia no deporte, aquí o pabellón o pabellón Bello, o interior dos colexios, por exemplo, no Lauro Olmo había un polo tema dos incendios cando foi o do 2022, as paredes de abaixo do muro do Malecón na zona inferior, incluso con azulexos, que estuvera aí chere, etc. O sea que no barco hai grafitis, tamén hai pintaparedes, pero temos grafitis. Bueno, en todo caso, votamos, votos a favor, 6 votos a favor, votos en contra, 8 votos en contra. Creo que non hai ningunha moción máis, me parece, e pasamos xa, bueno, de dación de contas, todo o que vostedes tuveron acceso a elas, e chegaríamos ao apartado de rogos e preguntas. Un rogo ou unha pequena reflexión que permitideme
Desde que Internet se converteu nunha parte fundamental das nosas vidas e desde que as redes sociais sustituíron a fala cara a cara, o anonimato que permiten as redes leva a que algunhas persoas estean continuamente crispando, menospreciando, outras incluso ameazando. Tamén que se repitan continuamente mentiras co fin de que a base de repetilas se convirtan en verdades, os que chamamos bulos. Dicir que no Hospital do Barco non ten déficit de especialistas, que funciona perfectamente, é unha mentira. Non encheron onte o multiusos os de Asilival por divertirte, senón porque están preocupados pola súa saúde. Dicir que a Xunta non é responsable fundamental da loita e prevención contra o lume ou a responsable de sanidade é unha mentira por moito que repitamos. Se o anterior non se pode aceptar dunha persoa, inda que sexa anónima, moito menos de persoas que teñen cargos ou responsabilidades en organizacións políticas. Para decir que os afectados de Asilival entraron no hospital ameazando a neumóloga, hai que estar moi segura. Igual que aquilo de que os bombeiros forestais pegaban lume. Se non estamos seguros, non o digamos, ou se non pidamos desculpas. Este clima de acoso, de crispación no anonimato, ou non tanto, mesmo tamén lle afecta aos medios de comunicación aquí presentes. Mesmo lles chaman a atención porque publican noticias relacionadas co BNG, ou se algún se din se son favorables ao PSOE ou non. Vese unha onda de intolerancia que non se pode permitir e contra a que debemos loitar todos e todas, especialmente os que estamos aquí representando a parte do povo. Sería ese rogo, pois non loitar contra estas crispación. Moi ben, gracias, Manuel. Mais rogos ou preguntas? Maite. Hola, buenas tardes. Nada, quería hacer un ruego, sugerencia. Ahora mismo es inviable cambiar muchas de las aceras del barco, pero sí tener en cuenta para futuras construcciones o ver qué solución se puede dar. Hay muchas aceras que son súper deslizantes, entonces ver alguna forma de que dejen de serlo y bueno, para futuras que se intente tener eso en consideración. Bueno, xa de feito eu creo que ese tipo de plaquetas non se volveu a utilizar máis desde que se colocaron as primeiras e se comprobou que non eran axeitadas o resto de plaquetas que xa se foron lexindo en seguintes actuacións ou en posteriores actuacións, pero bueno, sí que é un rogo que teremos en conta en caso de que haxa que facer obra. Evidentemente non vamos a levantar as plaquetas ahora porque sería un gasto cando aínda esas plaquetas ou esas aceras están en uso, pero sí que tomamos nota e bueno, eu creo que antes incluso hai normativa ahora xa posterior a cando se colocaron esas plaquetas que impiden que coloques algún tipo de material deslizante. Mais rogos, preguntas? Noli? Boas tardes a todos. Vamos a ver, non sei se encauzalo como un rogo, unha pregunta ou unha suxerencia. Estáse queixando moito a xente, e bueno, vivímoslo personalmente casi todos, da iluminación desde que se cambiaron as luminarias sobre todo da calle principal. A luz é moi insuficiente, sobre todo na zona dos pasos de cebra. Teríamos que darlle unha volta a ver como podemos que os pasos de cebra estén mellor iluminados, porque hai veces que te topas ca xente cruzando cando estás encima deles, o sea, por moito que queiras salvalo non podes. Entonces non sei como encauzalo, como rogo e sugerencia ou como algo que temos que ter en conta. E despois, como ben sabe o señor alcalde, onde tuvemos un acto da Fundación Ronsel, veu xente de fora, xente da Coruña, xente de Pontevedra, xente de todo Galicia, e queixábanse de que non encontraban o Teatro Lauro Olmo. Entonces, se temos que poñer algún cartel máis indicando, a xente queixábase deso, Marga. Pois igual hai que poñer algún máis, porque non o encontraban. De ningún a dous pasamos. Pois igual hai que poñer algún máis. Bueno, pero el Google Maps ya sabes que a veces te manda las casas baratas. En vertical. Claro, o sea, eso depende. Depende, igual te meten un tráiler hasta Vega Muiños, xa quedas estancado. Bueno,
eu creo que se pode ver, porque a xente onte queixábase, non sei se chegou a decirvos alguén a vos, pero a min sí, porque cheguei ao principio, si mo confirmar. Bueno, en todo caso, eu respostolle con respecto ao tema da iluminación, é verdad, pero é unha iluminación que, según os técnicos, cumple cos estándares que se exixen de luces, lúmenes, do que... Pero sí que é certo tamén que hai certas calles onde a arboleda está cunha vegetación bastante exuberante e entonces sí que as farolas, pois ás veces quedan aí absorbidas. E con respecto aos pasos de cebra, xa o aparejador ten orden de ir mirando e vamos a mirar a ver cuántos podemos adaptar, como se fixo ali abaixo, que quedaron estupendos, é dicir, onde hai esa iluminación específica para o paso de cebra, millorouse moito. Así que sí que, con respecto ao demais, que é certo que é unha iluminación que non ten os 250 vatios por farola que tiñamos antiguamente, que era unha exageración, e evidentemente pois o aforro energético é o que implica. Respecto á poda, pois cando podamos podaremos. Eu creo que non sei se lles comentou tamén, a empresa que era adxudicataria da poda renunciou a ela fai uns días. Bueno, está en marcha, pero que sepan por que se retrasou, porque parece ser que morreu o propietario, faleceu o propietario da empresa, era unha empresa de Santander, de Teruel, Miguel, de Teruel. Falleceu o propietario, a empresa renunciou e houbo que buscar outra solución urxente, pero xa están podando. Vale, algunha intervención máis? Pois se non hai nada máis, felices festas, próspero 2026, porque hasta o ano que ven creo que non nos vemos. Bueno, non nos vemos aquí neste salón. Bo Nadal a todas e a todos.